Así está actualmente esta caseta de obra, totalmente calcinada tralo incendio rexistrado arredor das 7 da mañá. No momento do incidente había un home no seu interior, co cal puidemos falar agora mesmo e nos contaba así como aconteceron os feitos. Yo me levanté a las 7 de la mañana para aparcar coches, cuando me levanté estaba ardiendo el sofá. Y no sé cómo pudo ser, porque yo no tenía nada encendido. No tenía nada encendido. Me quemaron las bombonas, me quemaron la cocina, me quemaron la ropa, me quemaron todo lo que tenía ahí dentro. Todo. Ata aquí desprazáronse hoxe os bombeiros de Pontevedra e os efectivos da policía local. As tarefas de extinción prolongáronse durante 2 horas. Segundo a persoa que vivía no seu interior, o incidente comezou no sofá, pero polo de agora descoñécese cal puido ser a orixe do lume. Cuando me levanté estaba ardiendo el sofá. No sé si fue provocado, si no, no sé. Yo no me meto con nadie, no hago nada malo, yo solamente aparco coches aquí nada más, aparco coches aquí, no hago nada malo a nadie. Todo el mundo me conoce. Segundo fontes veciñais, esta caseta estivo relacionada hai unhas semanas cun delito de tráfico de drogas, un feito que se saldou coa detención de catro persoas por parte da Policía Nacional. A última hora da tarde, os bombeiros tiveron que volver a achegarse ata este lugar tras recibir unha chamada na que se alertaba de que as chamas volvían a avivarse. Así e todo, o incendio quedou completamente sufocado e, por sorte, non houbo que lamentar danos persoais.